Continúa o incremento de casos activos na comarca. O Comité Clínico deu conta das novas restriccións en Galicia tras a súa reunión de esta mañá. Situación que se prolonga e pon en saque a hostelería. Continúa o incremento de contagios no Barbanza. Os positivos por COVID só descenden en Ribeira, Boiro e Muros, pero mantéñense en niveis de incidencia elevados. En Ribeira hai 97 casos activos, 51 son os positivos en Rianxo, na Pobra do Caramiñal crecen ata 24 positivos. 44 son os casos activos en Porto do Son, 56 en Noia, 30 en Outes. Muros conta con 24 casos activos, descenden en Boiro ata 148 casos e suben en Lousame onde hai 11 positivos. As comarcas do Barbanza e Muros Noia atópanse ao bordo dun peche perimetral ante a elevada incidencia do virus na maioría de concellos. O municipio da Pobra do Caramiñal entrou sen a alerta máxima por coronavirus cunha incidencia acumulada que supera os 250 e con 24 novos casos diagnosticados nos últimos 14 días o grupo de goberno mantra ose unha reunión urxente. O grupo de goberno realizaba ose unha reunión urgente na que tomarán medidas adicionais de protección fronte á COVID-19 que se porían en práctica ao longo da xornada e das cales se informará a cidadanía. O Comité Clínico podería tomar novas medidas na reunión que se prolonga dende as 6 e media desta tarde en Santiago. Mentres continúa o goteo de positivos, cabe destacar a esperanza que trae a vacina. A Xunta de Galicia puso en marcha onte a campaña de vacinación contra a COVID-19 na comunidade. Unhas 150 persoas entre usuarios e traballadores recibiron a primeira dose de insección. Nieves Cabo Vidal, usuaria da residencia de maior Porta do Camiño de Santiago de Compostela, seguida pola oficial de cociña do mesmo centro, José Antonio Fuentes, foron as primeiras persoas vacinadas de Galicia fronte a COVID-19. Previsto, como saben, onte fixo un pequeno simulacro de recepción no, no na unidade central e, e, traslado a esta residencia, foi saliu todo perfectamente e hoxe, pois, afortunadamente, tamén todo todo que onde ensayamos pois, serviu e, e saliu todo ben, non, nin, sin ningún incidencia. Sempre hai cousas pequenas que se asustan, pero vamos, dentro do normal é todo todo perfecto. Agradecer especialmente o equipo de vacinación, este caso formado por as enfermeiras da Residencia de, de Santiago, pois, tanto onte como nos días previos a, súa, a súa actitude e a súa colaboración para que todo saíra moi ben como saliu, eh, como digo, se so foi todo. 500 doses chegaban o domingo a Santiago escoltadas pola Garda Civil, menos das previstas inicialmente, polo que a xunta tivo que cambiar o plan de vacinación que tiña previsto iniciar de maneira simultánea en sete residencias. A segunda entregada dose para Galicia atrasase ao martes, cunha cantidade aproximada de 18.000 novas doses. Sobre o reparto das doses por comunidades, o titular da carteira de Sanidade insiste en que o criterio que debe primar é a porcentaxe de persoas maiores de 65 anos de cada comunidade autónoma, dado que son a poboación máis vulnerable. Son a prioridade, en Galicia hai máis de 750.000 maiores de 65 anos, o que é o mesmo 25% da poboación, afirmou.